Moi bons días, benvidos a este debate electoral organizado pola Corporación de Radio e Televisión de Galicia, que se pode seguir a través da primeira canle da TVG, da Radio Galega e nas plataformas digitais G24.gal e a galega.gal. O vindeiro 9 de xuño celebranse eleccións ao Parlamento Europeo nas que se presentan ata 39 candidaturas en España. Neste debate temos representantes de 5 delas, as que obtiveron mellores resultados nas eleccións europeas de 2019, segundo se recolle no plan de cobertura da CRTVG avalado pola Xunta Electoral. Sen máis demora, saudamos os participantes neste debate. Nicolás González Casares, candidato do Partido Socialista nas eleccións europeas. Que tal? Moi bo día. Moi bo día. Francisco Millán Mon, candidato do Partido Popular. Moi bo día. Moi bo día. Ana Miranda, de Agora Repúblicas, coalición integrada por Esquerra Republicana de Cataluña, EH Bildu, BNG e Aramés. Que tal? Moi bo día. Moi bo día, Galiza. Juan Díaz Villoslada, candidato de Sumar Galicia. Que tal? Moi bo día. Hola, bo día. E Javier Nart, candidato de Ciudadanos. Moi bo día. Bueno, feliz de estar acá. O debate vai estar dividido en 4 bloques temáticos e os turnos de intervención van ser libres pero ordenados. Eu, como moderador, ireilles dando paso un por un a cada un dos participantes. Pódense vostedes interpelar, pero non facer a súa intervención sin ter o turno de palabra. En todos os bloques van intervir todos os candidatos. E sin máis demora, imos co primeiro dos bloques. As fábricas máis contaminantes están dando paso en toda Europa a unha nova xeración de factorías verdes. O hidróxeno verde ou as enerxías limpas están sustituindo o carbón ou os derivados do petróleo. Temos tamén o reto de podernos abastecer de bens esenciais sin ter que depender de economías, de mercados como a chinesa. En todo isto ten moito que dicir a Unión Europea. O primeiro bloque deste debate é precisamente transición industrial, transición enerxética e transición ecolóxica, impulso da soberanía económica comercial da Unión Europea. Que propostas teñen as diferentes formacións? Empezamos co Partido Socialista, Nicolás González. Bos días. Antes de nada, quero amosar a miña solidaridade e respeto ao colectivo de persoal de Defende a Galega, que dende hai casi 6 anos se moviliza para exixir o cumprimento íntegro da Lei de Medios de Comunicación Públicos de Galicia. Tamén quero dar as gracias a esta cadea pública por permitir este debate, aínda que este non sea o mellor horario posible. Ben, tamén dar a benvida a todos os participantes, a Ana Miranda, Juan Villoslada, Francisco Millán Mon, Javier Nart. Sorpresa teño porque, bueno, está aquí o señor Millán Mon, podía estar no outro lado, porque resulta que os candidatos de Ciudadanos van e veñen, inda que digan que o PP é un partido corrupto, pois o PP acollos nas súas filas, e iso, bueno, chama a atención, aínda que, bueno, cada quen que xulgue vai ter oportunidade no vindeiro 9 de xuño. En Galicia está inmersa nunha transición económica, ecolóxica e industrial. E Europa tamén. E o crecimento ou é sostible ou non é. Temos a obriga de descarbonizarnos. Estamos ante o problema real do cambio climático. No Parlamento Europeo declaramos a emerxencia climática, comprometímonos con ser climáticamente neutros para o ano 2050. E este proceso ofrece grandes oportunidades a Galicia, oportunidades históricas que ademais veñen acompañados de soportes financieros por parte da Unión Europea, como pode ser o Fondo de Recuperación. E os socialistas creemos que esta oportunidade de Galicia non a pode deixar pasar. Que podemos avanzar nunha industrialización gracias a que temos potencial para ter, por exemplo, enerxías asequibles e limpas. E a min agora o que me chama moita atención é que o Partido Popular nega a necesidade de fondos da recuperación da pandemia, que estea en contra de que eses fondos cheguen a Galicia, de que eses máis de 2.500 euros que xa recibiu Galicia e executou, que beneficiaron a máis de 40.000 persoas ou empresas, a maior parte delas pymes ou pequenas empresas, non entendemos como o Partido Popular pode estar en contra disso. Estamos asustados de que o PP receita a chegada de 50 millóns de euros para o coche eléctrico en Estelantis, de que receite os 7 millóns de euros que chegaron para o PERTE de Naval para os hosteleiros galegos, os 60 millóns para a tecnoloxía de diagnóstico nos hospitais galegos, por exemplo, para a loita contra o cancro, ou os 700 millóns para as conexións ferroviarias de mercadorías, ou os 4.500 millóns para avanzar no corredor atlántico. O mesmo, tanto din defender a agricultura,
o medio ambiente, e hai 30 millóns de euros para regadíos da Limia, e parece que o Partido Popular está en contra. Nós estamos a favor deses fondos de recuperación porque os conseguiu o goberno socialista con moita loita e sempre coa oposición do Partido Popular en Bruselas. E seguiremos estando a favor e reclamando máis fondos para que Galicia avance nesa transición ecolóxica. Por alusión, señor Millán Mon, Partido Popular. Bueno, eu penso que aquí estábamos a falar da industria. O debate sobre os fondos, eu non sei se o señor González Casares tase de conte deso no bloque 3. Eu vou falar, por tanto, por outra parte, rexeito totalmente o que acaba de decir dos fondos. Nós estamos totalmente a favor dos fondos. Fomos os promotores dos fondos. A señora Merkel e a señora von der Leyen, ambos do PP, foron as maiores impulsores dos fondos. O Grupo Parlamentario Popular non fixo outra cousa que defender os fondos. O que estamos en contra nós é a mala distribución dos fondos. Ese é o que fai o goberno español. Pero vou falar do noso libro, porque este é o bloque da industria, non é o bloque de fondos, salvo que este confundido. Estamos a falar do bloque 1. Eu quero decir, en primer lugar, ou xa estou no meu turno ou basta con isto, ou podo xa empezar o meu turno. Pode falar, sí. A industria, imprescindible para a Unión Europea e para Galicia. Crea emprego de riqueza, de calidade, crea riqueza. Queremos coidala. E, por tanto, penso, por exemplo, nos proxectos industriais estratégicos que puso en marcha a Xunta de Galicia. A industria necesita man de obra cualificada, investimentos, conexións como o Corredor Atlántico. E non abrasar as empresas con impostos, como fai o señor Sánchez, pois senón descolocalizarse. A industria europea necesita 3 elementos imprescindibles máis: enerxía barata, electricidade barata, enerxías renovables e acordos comerciales, que é como manda o título deste bloque. Industria e enerxía son un binomio inseparable. En este sentido, teño que recordar que o presidente Rueda fixo unha oferta por un pacto pola industria e enerxía. Espero que as forzas políticas galegas respondan positivamente a este ofrecemento. Necesitamos enerxía a precios competitivos, evitar volatilidades. Necesitamos potenciar as renovables e avanzar na descarbonización para facer fronte ao cambio climático. Pero esa transición ecolóxica ten que ser gradual, realista, efectiva, con sentidiño, que non poña en cuestión o crecimento nin o emprego, e que non este dirixida por demagoxia ni por apriorismos ideolóxicos. Queremos posicionar a Galicia na economía do hidróxeno. Tamén queremos reducir a nosa dependencia de toda España do gas ruso, que non fixo máis que incrementarse co goberno do señor Sánchez. E nosotros apoiamos a gran maioría das propostas do Pacto Verde Europeo, pero non nos gusta tanto o regulamento das emisións dos vehículos e das furgonetas. Acordos comerciais, porque estou disciplinado con o título do bloque. Son imprescindibles os acordos comerciais. Lembro aquí que Coruña e Pontevedra son 2 das 5 primeiras provincias exportadoras de España. Acordos equilibrados que nos faciliten as materias primas críticas que necesitamos, acordos tamén que nos faciliten mercados a los que exportar, evitar tamén a dependencia de China. Por iso sempre defendemos os acordos con os países de América Latina, que desgraciadamente a presidencia española do PSOE non supo terminar, somente o de Chile. Moitas gracias. Turno de intervención de Ana Miranda, de Agora Repúblicas BNG. Bo día. Felicito a todas as persoas que están vendo este debate a pesar de que sexa ás 10 da mañán, porque nunha sociedade democrática normal, nunha televisión normal, este debate sería nunha hora de máxima audiencia. E non me estrana que as traballadoras e traballadores da TVG leven máis de 300 venres demandando e denunciando a manipulación do Partido Popular. Unha manipulación que chegou da nosa man ao Parlamento Europeo e na que o PP tratou de boicotear. E, sobre todo, agora que falamos de transición ecolóxica e enerxética, quero decir que o BNG o que defende esa transición xusta. E, ademais, con feitos. Fomos capaces de parar a mina de Corcoesto e evitar que as augas se contaminaran de mercurio. Denunciamos en Bruxelas os verquidos da mina de San Fins na Comisión de Peticións, eses verquidos que afectan o sector marisqueiro de Galiza. E denunciamos os máis de 200 proxectos megaeólicos que quere promover o Partido Popular por terra e por mar. Nós no BNG estamos a favor das enerxías eólicas. Eólicas sí, pero non así. O que non estamos a favor é destes proxectos que quere promover o PP, que degradan o noso territorio e, sobre todo, que dan os beneficios do noso vento
aos de sempre, aos de fora. E, por suposto, se hai algo que decir do traballo do BNG é o saneamento da ría do Burgo. Da man das mariscadoras e mariscadores, esta eurodiputada galega do BNG levou a Bruxelas e conseguimos desbloquear 36 millóns de euros para o saneamento. Hoxe, a ría está saneada e é un feito. Turno do candidato de Sumar Galicia, Juan Díaz Villoslada. Sí, bo día a todas e bo día a todos. Concordo cos comentarios que me precederon no sentido de reivindicar que un debate como este tiñamos que telo a unha hora de máis audiencia, porque cando falamos de Europa falamos de decisións moi cercanas e, polo tanto, estes debates sobre políticas europeas deberían estar, como digo, en momentos de máis audiencia e, por suposto, nos o direcemos con a reivindicación de unha maior independencia e de unha maior calidade institucional da CRTVG, por certo, con un novo marco regulatorio de medios no ámbito europeo. Eu, antes de nada, quería facer unha chamada de atención, porque onte estivemos en Palas de Rei, moita xente, moitos colectivos da comarca de Ulloa, non só da comarca de Ulloa, sino do Salnés, do Morrazo, da Ourousa, etc. Hubo unha movilización que debe facer pensar realmente si o modelo de reindustrialización que queremos en Galicia é ese. Ese non é o modelo de reindustrialización que Galicia nin que Europa quere coa aplicación de fondos europeos. Desto poderíamos estendernos moito porque cos datos que temos de impacto ambiental da planta de Altri na comarca de Ulloa, creo que poderíamos poñer en tela de xuicio realmente a viabilidade desa nova iniciativa que a priori está sendo apoiada polo Partido Popular e que necesitamos, eu creo que tamén, que o Partido Socialista se pronuncie de forma máis clara do que se ven pronunciando. Hai varios aspectos en Galicia en relación coas políticas europeas e industriais que nos preocupan, porque Europa está recomendando poder chegar a un 20% de producción industrial para ter unha capacidade e unha certa autonomía económica e estratégica. Hai temas como que pasa con Alcoa en San Ciprián, é dicir, estamos a importar aluminio cando temos prácticamente parada a planta. Temos que acelerar, e falaremos logo dos fondos europeos, pero temos que acelerar a capacidade de Stellantis en Vigo para incorporarse con plenitud de capacidade ao PERTE do coche eléctrico, e temos outros temas fundamentais para o desenvolvemento económico e industrial de Galicia. Non pode ser. E aquí o Partido Socialista sí que ten apoiado isto en Bruselas, que as conexións Vigo-Porto e a conexión de Ferrol, Lugo con Monforte e da Coruña con Ferrol no corredor atlántico da rede transeuropea de transportes se queden adiados para 2040 ou para 2050. Estamos creando unha brecha importantísima na capacidade de Galicia de transportar mercadorías e pasaxeiros. Último turno neste bloque de transición industrial, Javier Nart, Ciudadanos. Bueno, a mí me sorprende que estemos planteando una cuestión como si fuera un tema de política interior española. Estamos hablando de algo fundamental, que es la Unión Europea, y los problemas que tiene la Unión Europea y que evidentemente afectan a todos los ciudadanos de la Unión Europea. Esto no es un debate digo siquiera, entre el Partido Popular y el Partido Socialista. ¿Quién lo ha hecho mejor, quién lo ha hecho peor? Y un problema de, vamos a decir, ir erosionando al otro. El problema es un problema europeo. Cuando se produce la gran epidemia del COVID es como si fuera un despertador que nos hace salir de nuestro sueño tranquilo. Hemos externalizado nuestra industria hasta los extremos más elementales, que para tener una cuestión tan básica como son unas mascarillas hemos tenido que depender de China, con lo cual hemos abierto la puerta también a estas magníficas operaciones en las cuales lo que costaba 1 nos costó en España 10 por parte de administraciones o personas conexas con las administraciones en una corrupción absolutamente escandalosa. La externalización, la globalización ha tenido el grandísimo defecto de que nos hemos convertido en estratégicamente dependientes. Y la Unión Europea precisa una reindustrialización por precisamente
lo que ha dicho el compañero de Sumar, porque es un objetivo estratégico. Y los objetivos estratégicos no son de una localidad, de una provincia o de una historia, son objetivos estratégicos europeos. Yo llevo 10 años en el Parlamento Europeo y lo que me he encontrado en el Parlamento Europeo es, a Dios gracias, escasos problemas localistas que son importantes, pero que tienen que ser definidos de forma global. Cuando hablamos de que necesitamos una energía limpia y una energía barata y una energía propia, estamos totalmente de acuerdo. El problema es cómo se organiza. Primero, para que la transición sea efectivamente posible y no simplemente un brindis al sol. Cada uno puede decir lo que quiera, pero eso afecta a la vida de las personas. Cuando hablamos de la transición ecológica, sobre todo en las cuestiones de baterías eléctricas, es salir de la OPEP árabe para entrar en la super OPEP china, porque China hoy controla la mayor parte del litio y también del cobre, cuestiones que son esenciales y que son en su extracción muy altamente contaminantes. Los salares donde se encuentra el litio en Bolivia y en Chile necesitan agua que tiene que ser transportada desde el mar hasta arriba en las mesetas correspondientes. Todo esto hay que comprobarlo y hay que constatarlo. Nosotros lo que necesitamos es una energía que no dependa de la control estratégico de China, que son los materiales de litio y los materiales de cobre. Por lo tanto, hablar de que necesitamos una energía eléctrica en la que yo estoy de acuerdo, hay que ver cuál. Y la cual significa la energía del hidrógeno verde, que eso sí que es absolutamente autónomo y propio de nuestra región, no, de España entera, de Europa entera. Y yo creo que hay que ir en esa dirección. Y después hay dos cuestiones, y concluyo rápidamente. El corredor atlántico es absolutamente preciso, porque sin comunicaciones, sin logística, no hay desarrollo. Y otra segunda cuestión, que también es trascendente. Lo que no tiene ningún sentido es que Galicia produzca, pero no tenga el valor añadido. Y pongo el ejemplo de la leche. El 50%, creo, de la leche española se produce acá en Galicia, pero se transforma fuera de Galicia. El valor añadido está fuera. Todo esto hay que constatarlo, comprobarlo, y eso es lo que significa la transición industrial verdadera. Lo demás son gloriosos brindis al sol y decir que el otro es mejor o peor que tú, y en consecuencia convertir lo que es una cuestión general en una cuestión partidaria y partisana. Me parece un gran error. Imos cambiar xa de bloque porque todos os candidatos esgotaron xa o seu turno neste primeiro bloque. Eu teño ainda un minuto polo que vin na pantalla. Para declive industrial. Eu creo que non esgotei os meus 3 minutos. Todos esgotaron os seus 3 minutos. Segundo bloque, que poidamos pescar máis ou menos sardiña ou que as explotacións lácteas teñan que cumplir certos requisitos. Depende... Non falamos todos ao mesmo tempo. Que poidamos pescar... Non falamos todos non teñen ao mesmo vostedes o turno de palabra, por favor, escoiten o moderador. Que poidamos pescar máis ou menos sardiña ou que as explotacións lácteas teñan que cumplir certos requisitos depende de decisións que se toman en Bruxelas. A evolución do sector primario en Galicia vai da man das políticas europeas. De aí que o día 9 sexa decisivo para o campo e o mar galego. Segundo bloque deste debate, o sector primario dende unha perspectiva europea. Pesca, gandeiría e agricultura. Primeiro turno para Ana Miranda, de OBNG, adiante. Moi bo día, xa que de novo non me deixaron rematar ese minuto que me faltaba, quero falar do declive industrial que o Partido Popular leva anos provocando e sobre todo na última década. Pero ademais diso, quero falar dese abandono. Apostan por industrias do século XIX, do século XX, como é a industria de Altri. Non teñen xa bastante co que pasa con Ence. Apostan por un modelo desfasado. Onte estábamos ali, en Palas de Rail, nun clamor de dignidade. E sobre os sectores productivos, que decir? Na última década perdéronse tantas postos de traballo como a poboación de Redondela, ou sexa, 30.000 postos de traballo na pesca, na gandería e na agricultura. Nos éramos serios competidores de outros países, como na pesca ou como esa competición co tema do leite. E a receita que nos deron dende unha Unión Europea que non ten en conta en Galiza foi o desmantelamento dos nosos sectores productivos. E iso foi unha decisión política deliberada. Nos necesitamos unha forte voz en galega en Europa que defenda eses sectores productivos para que esa voz sexa escoitada en Europa. Eu levei ao Parlamento Europeo os gandeiros, aos agricultores, levei aos produtores de viño, levei as redeiras, as mariscadoras, aos mariñeiros da pesca artesanal, aos produtores de horta. E porque Bruxelas, ao final, no tema da agricultura, por exemplo, o que ten é un reparto, aquí temos un reparto injusto da terra e a PAC o que paga
é por ter a terra e non por producir, que é o que queren os nosos gandeiros. E, por suposto, na pesca hai unha serie de retos que vou deixar para o meu último minuto. Leva 2 minutos e medio, quedanlle 30 segundos para a segunda intervención para que non haxa ningún tipo de dúbida. Galiza está profundamente discriminada nos temas de pesca, porque ningún goberno a defende ben. E nós queremos e seguiremos sendo esa voz que na Comisión de Pesca do Parlamento Europeo defende a nosa pesca, os nosos sectores, como fixemos co xeito, como fixemos co palangre, coas mariscadoras, coas redeiras. Galiza ten que ser unha zona altamente dependente da pesca e, polo menos, o que está claro é que quen defendeu a Galiza en temas de pesca foi o BNG, a voz galega en Europa. 3 minutos, para que non haxa dúbidas despois, señora Miranda. Moi amable. Javier Nart, de Ciudadanos. Volvemos otra vez a hablar de lo que es la rebatiña entre unos y otros. A Dios gracias, en Bruselas esta especie de sobreactuación no existe y lo que existe es negociaciones discretas, ningún espectáculo y tratar de luchar por los intereses comunes españoles. En el tema de pesca, evidentemente, hay problemas importantes. El envejecimiento de la flota, que tiene una media de 26 años de edad, la falta de renovación, porque la gente joven no quiere ir a la pesca, pero eso necesitamos personas que vengan de fuera, peruanos o caboverdianos, que los tenemos, pero que dependen de los pisados que les conceda el gobierno de España. El gobierno que fuere, del Partido Popular o del Partido Socialista, eso es absolutamente irrelevante. Lo importante es que exista esta posibilidad. Y, en consecuencia, por ejemplo, en un tema que es esencial, que es la pesca de arrastre, nos hemos opuesto a la directiva que se quería implementar para prohibirla. Y, en consecuencia, que se haga una verdadera valoración de lo que significa la pesca de arrastre. En cuanto a ganadería y agricultura, yo diría lo siguiente. Primero, los ganaderos y los agricultores están en medio de una burocracia, que es una burocracia extrema, que consiste en crear un auténtico laberinto de normas en las que se vuelven locos. Lo que tenemos es que limitar esta burocracia y pensar que las ayudas de la PAC, del Programa Agrario Común, es en favor de los agricultores y no de los técnicos que tienen que determinar cómo deben trabajar. Hay un punto esencial también para los ganaderos, que es el tema del lobo. Aquí yo estoy absolutamente harto de estos ecologistas de pandereta, que son los ecologistas de ciudad, que conocen bien lo que pasa en el campo porque van a ellos el fin de semana. En el campo lo que sucede es que tenemos una magnitud de lobos que es ecológicamente muy bueno y muy interesante para el urbanita, pero no para el que vive sobre el terreno. Y, en consecuencia, la directiva de Hábitat tiene la posibilidad de limitar el número de lobos en función de la capacidad del territorio de mantenerlos. Y hay una cosa muy curiosa y muy significativa. Todas las regiones, todas las autonomías en donde hay lobos, quieren que se regule y se limite el número de lobos, que lo aprueban aquellas autonomías donde no hay lobos. Por ejemplo, en Asturias, que gobierna el Partido Socialista, están por la limitación, y la limitación significa el matar los lobos que están fuera de la posibilidad de que el territorio los mantenga. Y ahí está el PSOE, pero también está el PP en los demás lugares donde hay lobos. Hay un concuerdo sobre la situación de los lobos en el que realmente hay que poner pie en pared. Y después hay una cuestión fundamental. No podemos importar productos agrícolas con unas condiciones de producción que no son las que hacemos en España, sino que permiten una amplia entrada de importaciones de países que no cumplen nuestras propias normas. El problema, digo, no está en España. Yo no quiero poner el dedo sobre el PSOE o sobre el PP. El problema está en Rotterdam y en Ámsterdam, por donde entran estas mercancías que concluyen también viniendo a Europa, viniendo a España. En conclusión, aquí lo que tenemos que hacer es trabajar juntos en ese tema y no colocar el dedo acusador en uno o en otro, porque eso a la ciudadanía le importa un diablo. A la ciudadanía lo que le interesa es que las cosas funcionen. Partido Socialista, Nicolás González Casares, adiante. Ben, os tempos non se están medindo aceitadamente, pero eu quero manifestalo claramente. Ben, para Galicia é vital influir en Europa. Mire, nós tivemos influencia real na Unión Europea. Mentras uns pelesábamos pola excepción ibérica fundamental para a nosa transición enerxética, para unha transición xusta, o PP atacaba a medida da excepción ibérica que permitiu aforrar 700 euros a cada familia galega.
Cando o mercado eléctrico fallaba, quen lles fala liderou no Parlamento Europeo a reforma do mercado eléctrico e hoxe os galegos e as galegas están máis tranquilos coa súa factura da luz. A máis de 250.000 galegos e galegas que son vulnerables enerxéticamente non se lles vai poder cortar a luz gracias a quen lles fala. Tamén fun ponente da nova directiva de renovables, con Galicia como inspiración, porque o modelo popular, o modelo do Partido Popular en renovables ten un manifesto fracaso por falta de planificación. E nos pedimos nesa directiva planificación das renovables e participación pública. Esa é a nosa base do desenvolvemento de renovables, que parte dos beneficios queden no territorio e que ademais posibiliten esa transición industrial. Porque esa é a nosa influencia. Así facemos país, así facemos Galicia. Facemos Galicia desde Europa, máis Galicia, cunha influencia real na legislación, que é o que facemos os eurodiputados, legislar con Galicia como inspiración. E iso que fixen estes anos e esa realidade e a nosa influencia nun grupo grande con liderado español e con gran influencia galega. Por eso dicimos máis Europa. En cuanto a pesca, é real que a nosa pesca ten sufrido moito, sobre todo coa política pesqueira común. E temos que reformala, porque se ten olvidado de xeito moi claro a parte social e a parte económica. Non se poden pechar zonas de pesca sin unha correcta avaliación da dimensión social e económica, dos efectos que pode ter eso nas comunidades pesqueiras do noso país. E por eso os socialistas nos manifestamos e tamén apoiamos o goberno de España cando fixo un recurso contra esas políticas. E esa vai ser o noso camiño tamén nos vindeiros anos. Cando non estamos de acordo, inda que sempre apoiamos as políticas europeas, como os 360 millóns de euros que van chegar do Fondo Europeo Marítimo Pesqueiro e Aquícola, gracias ao goberno de España, o problema é que aquí temos un Partido Popular que deixa 6 de cada 10 euros sen executar dos fondos que lle corresponden da pesca. E espero que non pase tamén como está pasando ás veces coa PAC. Nestes días, os gandeiros galegos van recibir aproximadamente 400 millóns de euros repartidos entre 23.000 productores da política agraria común. Nos creemos na PAC. Claro que se pode mellorar a burocracia e iso fixemos nos últimos meses. Pódese mellorar e débese mellorar. E hai que facer máis asequible e máis factible a PAC para os gandeiros, gandeiras e produtores agrícolas. Pero a PAC ten axudado a mellorar moito as rentas dos produtores galegos. Non se pode entender a nosa agricultura, o noso campo, sen a PAC. Por tanto, nos reivindicamos esa perspectiva europea. Francisco Millán Mon, Partido Popular. Bo día. Antes contestei por alusións, pero quería comenzar a miña intervención agradecendo moito aos traballadores da TVG a hacer posible este debate. Quero suliñar que son auténticos profesionais que fan da TVG a canle máis vista na nosa terra. Dito isto, señor González Casares, vostede va para detrás co tema de enerxía, aunque estamos no outro bloque. Quero dicirlle simplemente que a solución ibérica, ou excepción ibérica, o que fixo tamén foi contribuir a profundizar a nosa dependencia do gas, e señaladamente o gas ruso. Isto dito, Galicia é a primeira rexión pesqueira de Europa. O PP sempre defendeu os intereses de Galicia en Europa e remiten os feitos. Loitamos contra a deriva medioambientalista radical da Comisión. Opusémonos a decisión da Comisión Europea que prohibiu a pesca de fondo en 87 áreas do Atlántico Nororiental. Obtivemos un Fondo Europeo Marítimo de Pesca, o FEMPA 21-27, que por fin inclúe o marisqueo. Reforzaremos o control das importacións de estranxeiras a través do regulamento de control. Defendimos con éxito os acordos pesqueiros entre a UE e os terceiros países, Marrocos, Mauritania, Guinea-Bissau. Pedimos, sin éxito, baixar o IBE dos produtos do mar e das conservas. Insistimos no recoñecemento das cofradías. Pero estos son algúns exemplos do noso traballo, que sí hubo traballo. E queremos tamén a reforma da PPC, unha PPC que este de acordo con as necesidades dos nosos pescadores. E vou dicir unha cousa importante, queremos un auténtico cambio institucional. Non pode ser que a pesca sea dirixida por o mesmo comisario que leva o medio ambiente, porque ao final hai unha hipertrofia medioambiental. Queremos un comisario somente para a pesca. Isto foi anunciado tamén por noso presidente do noso partido, o Manfred Weber, en Barcelona hai uns días. Non é só un compromiso galego, ningún compromiso español, é un compromiso europeo. Agricultura e gandería. Nosotros
coincidimos coas demandas que están a facer os agricultores e gandeiros. E o tempo dounos a razón, porque ao final aprobamos no en abril a flexibilización da PAC. Conseguimos eso, e cunha serie de normas moi restrictivas, unha serie de trabas burocráticas foran eliminadas. Eso tamén foi labor do PP. E o lobo, nós traballamos eu mesmo. Recordo a conselleira tamén que foi a Bruselas. En outubro ou novembro de 2022 conseguimos unha resolución do Parlamento con apoio non de xente que está aquí, que votaron en contra, pero buscando un novo equilibrio para a relación entre o lobo e as comunidades gandeiras. Porque para rebaixar o outro nivel. A ver que fai o goberno español con convenio de Berna na reunión este ano, porque o goberno español non está por a labor de buscar ese novo equilibrio. E, por certo, a mesma señora Rivera que encabeza listas do PSOE é o que está en contra de rebaixar e buscar ese novo equilibrio entre os gandeiros e o lobo. Necesitamos seguridade alimentaria en Europa. Seguridade alimentaria a través da pesca, a través da agricultura, a través da gandería, e non depender das importacións de Morrocos, de China, etc. Que non nos pase como pasou con as mascarillas. Necesitamos autonomía alimentaria. E última intervención dentro deste bloque dedicado ao sector primario, Juan Díaz Villoslada, candidato de Sumar Galicia. Sí, bueno, sorpréndeme de unha forma así un pouco, non sei se casi anecdótica, que lle botemos a culpa ao lobo, feito un resumo así grande dos males do sector primario en Galicia. Antes de nada, señor Millamón, os datos macroeconómicos do sector industrial en Galicia colocan a Galicia nunha situación de estancamento ou recesión desde hai máis de 14 anos. Señor Nar, falamos das cousas de Galicia en Europa porque estamos coas preocupacións de como Europa pode solucionar temas de Galicia e como Galicia pode levar formulacións para entender Europa de unha determinada forma. Tamén me gustaría, xa que imos falar e tocar o tema do sector primario, esencialmente de pesca, marisqueo e gandeiría, a mí me gustaría tamén fixar unha posición máis clara respecto da implantación das enerxías renovables. Nos necesitamos, señora Miranda, a implantación de enerxía eólica, incluso de eólica mariña, pero acompasando, evidentemente, coas necesidades do sector pesqueiro. Non podemos aprobar determinados plans, os POEM, os plans de ordenación marítima. Bueno, os plans de ordenación marítima temos que acompasalos ás necesidades do sector pesqueiro. Por eso que temos que, se por un lado decimos que necesitamos capacidade de enerxía renovable, necesitamos conciliar eso con outros sectores económicos. Indo sector primario da pesca, que ocupa Galicia ocupa a sexta posición entre as comunidades autónomas en materia de sector primario. Galicia ten o 50% dos buques de pesca de todo o Estado español, de toda España, son galegos. Eso significa, como ben decíamos todos, que Galicia é unha potencia pesqueira no contexto europeo. E en materia de PAC sí que temos que ter en conta dous datos que me parecen importantísimos para facer a radiografía de como está funcionando a PAC. O 60% das axudas da PAC están indo aos grandes tenedores de terras. 32.000 millóns de euros ao ano están sendo asignados a explotacións con alta concentración e produción intensiva. Claro, este sistema de asignación de axudas da PAC é absolutamente nefasto e contrario á distribución da terra e á capacidade de produción dos agricultores e dos gandeiros de Galicia. Por eso necesitamos cambiar ese modelo obsoleto de distribución da PAC. Sí que é certo que necesitamos moita menos burocratización e, por suposto, o que necesitamos tamén é asignarlle precios xustos aos produtores, porque son as grandes cadeas de alimentación, estamos vendo permanentemente a presentación de resultados, as que están levando os marxes económicos de todo ese crecemento, donde quedan o valor engadido para os pequenos productores, para o pequeno gandeiro ou para a pequena explotación agrícola en Galicia. Seguimos avanzando neste debate electoral das eleccións ao Parlamento Europeo, aquí na Televisión de Galicia, na Radio Galega e a través das plataformas G24.gal e a Galega.gal. O terceiro bloque deste debate fala dos fondos Next Generation, por exemplo. Moito temos falado desas partidas da Unión Europea para modernizar o tecido económico dos países. Corre perigo o apoio de Bruxelas a Galicia coa entrada de novos países da Unión. Imos percibir menos nos vindeiros anos. É o que imos analizar a continuación.
o futuro do financiamento europeo en Galicia, balance de execución dos fondos Next Generation, o reto que pode supoñer a ampliación da Unión Europea a novos países e a evolución demográfica. Recórdolles tamén que estamos non só na Radio Galega, sino na Televisión de Galicia, e poden mirar vostedes as cámaras que teñen asignada. Empezamos este bloque con Francisco Millán Mon, candidato do Partido Popular. Adiante, ten 3 minutos. Gracias. Brevemente antes, porque, en fin, como non hai tempo para réplicas, Galicia creceu no 2023 o 4,3%, 2 puntos máis que a media de España, casi o doble, por falar de crecimento en España e Galicia. Altri, non entendo como os grupos que apoyaban Altri hai un par de anos agora están en contra. E terceiro, o FEMPA. O terceiro, o FEMPA, pero estou no meu uso, espero que desconte os segundos que me interrumpe a señora Miranda, moderador. No, pero como está a falar, pois que teñen en conta. Máis de 30.000 persoas na rúa onte en Palestra Rei. Quedou clara a súa postura, señora Miranda. O FEMPA, con o reprogramado FEMPA, o que decía o señor González Casares, que a execución estaba moi baixa, está a execución máis do 80 e tantos % a execución do FEMP en Galicia. Contando o 23, 80 e tantos %. E se non se conta a reprogramación, o 72%. Falo dos fondos. Galicia supo estos anos aproveitarmos moi ben os fondos, estas décadas, os fondos. Pero o que pasa é que, xa os dixen antes, o sistema de reparto de fondos e a xestión dos fondos do goberno, dos fondos Next Generation, é moi mala. É negativa. Somos o país con Italia que máis fondos estén asignados, pero, sin embargo, somos agora os que menos hemos recibido, por incumplimentos do goberno das condicións. Estamos á espera do terceiro ou do cuarto tramo. Italia, Francia xa leva o 60%, nós moito menos. O goberno publica datos insuficientes, e moi tarde. E, pola outra banda, os fondos, demóstrase, non están a ter impacto na economía real. Son destinados moitísimos a institucións públicas. E fai unha xestión totalmente descentralizada en un país tan descentralizado, que é un sinsentido, porque o goberno e a administración central en Madrid non está preparada para administrar todos esos fondos. Non há unha asignación cohesionada. A Galicia, que lle tocan 1.545, podían ser bastantes millóns máis se estuvieran en conta o PIB per cápita de Galicia. PERTES. O goberno de España só adjudicou o 30% dos PERTES. O 50% dos PERTES sigue sin convocarse. A Galicia só se destina o 4,6% dos fondos asignados PERTES. E as cantidades dos PERTES importantes para Galicia son moi escasas. O PERTE da industria naval, señor González Casares, eu penso que fixo referencia, somente 9,5 millóns de euros. Están que trinan a xente do naval. O PERTE de vehículos eléctricos, que todos sabemos que foi larguísima, 3, 4 convocatorias, etc. Estelantis de Vigo, vostede dixo 80 e tantos millóns, no, Estelantis de Vigo recibe moi pouco, de Vigo. Na segunda convocatoria, 6,7 millóns. E agora, fai uns días, 29 millóns. Por tanto, non sei onde están as cifras que dixo vostede. Pero isto contrasta coa concesión directa de axudas ao vehículo eléctrico a Barcelona e Valencia, 300 millóns. Vaya rematando, señor Millán. Vou terminando enseguida. En Visión, en Extremadura, 300 millóns. ArcelorMittal en Asturias, 450 millóns. Todo isto contrasta, además, con o feito que a distribución que fai Galicia, 2.545 recibidos, é rapidísima. A cuestión de demografía non se tuvo en conta de nosas peticións para distribuir os fondos. E a ampliación non se pode, da Unión Europea non se pode facer a custo dos traballadores do campo ou da pesca, ni tampouco dos fondos de cohesión. Esgotou xa os 3 minutos. Ciudadanos, Javier Nart, adiante. Vamos a ver, empezamos por el final. La ampliación de la Unión Europea, y vamos a hablar de cosas muy concretas y no metafísica, se podría hacer en los países como Macedonia, como Kosovo, como Albania. No hay más, porque nos quedan dos, uno Moldavia y el otro Ucrania. Estos dos países no entrarán porque tienen un conflicto interno que nos llevaría a una situación estratégica extremadamente complicada. El impacto en consecuencia de Macedonia, Albania, Kosovo no es muy grande. Esta es la primera. La segunda es que eso va para largo,
porque no tienen condiciones todavía de entrada en la Unión Europea, aunque el conflicto de Ucrania pueda facilitar el crear una posición intermedia entre la no presencia en la Unión Europea y la sí presencia cuando eres miembro. Esta es la primera de las cuestiones. La segunda, yo estoy realmente sorprendido de que en un país profundamente descentralizado, somos un país federal pero con otro nombre, autonómico, pero es federal, pues resulte que los fondos, en lugar de ser la consecuencia de un acuerdo entre la administración del Gobierno de España y de los gobiernos de cada autonomía, se decida de manera imperial por parte del Gobierno de la Nación y lo único que le queda al Gobierno local es la pura gestión del mismo. Y yo hago una consecuencia. Mire, aquí tengo una cantidad de cifras que si quiere se las digo, pero van ustedes a morirse y aburridos. Yo les digo, óigame, ciudadanos gallegos, ¿han constatado ustedes los beneficios extraordinarios de la distribución de los fondos Next Generation, de los fondos de la Unión Europea? Esto es lo importante. ¿Qué han percibido ustedes? ¿Están ustedes contentos? Si lo están, bendito sea el Gobierno de España. Si no lo están, pues tomen ustedes sus consecuencias. Y una cuestión de la que no habla absolutamente nadie. Los fondos significa una financiación para impulsar el cambio estratégico de lo que es el paradigma social, económico, industrial. Pero hay dos cuestiones, una de la que no habla nadie. Miren, en Europa se acordó que las grandes sociedades pagaran el 15% mínimo, porque a través de la ingeniería fiscal las grandes sociedades pueden estar pagando efectivamente entre el 3 y el 5%. Cuando las rentas del trabajo están pagando y la mayor parte de los impuestos de España. Pues bien, el Gobierno de España, que se llama progresista, no todavía ha implementado ese 15% y la Unión Europea le ha llamado capítulo porque lo puede sancionar, lo puede llevar a los tribunales. Esto es esencial. Y lo demás son músicas celestiales de que si progresismo o no progresismo. El 15% a las empresas, grandes empresas, que están pagando el 3 y el 5. En segundo lugar, hay una cuestión esencial. Podemos tener todas las inversiones industriales, pero si no hay material humano, que es la capacidad de poderlo desarrollar, no vale para nada. Tenemos la necesidad de tener personas con una capacidad de empleo tecnológico. Y la Unión Europea ha dicho que en España se precisan millón y medio de empleos con alta capacidad tecnológica. Esto significa jóvenes con trabajo, jóvenes con la posibilidad de desarrollar su vida independiente y no dependiente de los mayores. Y de esto no habla nadie, simplemente de que hay de lo mío. Nicolás González Casares, Partido Socialista, o seu turno. Empezarei por Altri. Entendo, mencionou aquí o señor Millamón, a Xunta enganou os galegos e as galegas, contoulle un proxecto e agora temos outro. Iba a ser unha fábrica de fibra de papel e agora maioritariamente é de celulosa. Eu entendo que as galegos e galegas preocupados e que onte se manifestaran, pero quero dicirles unha cousa. Imos ter o máximo rigor, tanto no Goberno de España como na Comisión Europea e no Parlamento Europeo. E estou bastante seguro de que o Partido Socialista vai estar nas decisións importantes defendendo a cidadanía e, sobre todo, defendendo o respecto ao noso territorio. Exigencia máxima. Non en van levamos como cabeza de lista a unha líder global en materia ambiental. E iso ninguén o nega. É conocida mundialmente e ten fama e soa de a súa exigencia ambiental. Empecemos polo básico falando de fondos. Si temos este debate aquí e falamos de fondos, foi porque o Goberno de España, o Goberno socialista do señor Pedro Sánchez, conseguiu traer eses fondos despois de pelesar no verán de 2020, mentras todos estábamos sufrindo a pandemia, nun momento moi complicado. E o PP sempre en contra, ata hoxe mesmo. Onte mesmo o señor Feijóo decía que os fondos europeos eran unha débeda de 750.000 millóns para europeos e europeas, obviando todos os beneficios que nos están traendo. A nosa economía medra. Somos o país da Unión Europea que máis emprego está creando e o que máis medra das grandes economías. Polo tanto, algo estaremos facendo ben e estaremos utilizando ben eses fondos. Decía o señor Nar, se os galegos e galegas perciben eses fondos, eu creo que sí. Por exemplo, o internet de alta velocidade está chegando a cada rincón, a cada lugar e parroquia de Galicia, pouco a pouco, pero está chegando, algo que antes era casi impensable, tamén posibilitando unha transición digital da nosa economía galega. Por tanto, esa é a realidade, 2.500 millóns de euros chegados a Galicia, máis de 39.000 adxudicatarios, entre elas particulares e PEMES. E frente a esa realidade, temos unha xunta
inoperante. Non o dicimos nós, o di o Consello de Contas, que di que o PP aquí na Xunta de Galicia, no goberno, está executando mal eses fondos. Por lo tanto, nós imos seguir loitando por eses fondos que o Partido Popular non quere, porque ahora mismo están nunha coalición de facto coa ultradereita contra o proxecto europeo. Teñen tantas dúbidas do camiño a tomar que o PP mimetízase coa ultradereita. En España xa os paramos hai un ano. Por lo tanto, nós imos defender ese proxecto europeo. Imos defender a construción europea, que hai partidos que tampouco a defenden aquí en Galicia. Por lo tanto, eu creo no proxecto europeo. Creemos en máis fondos para Galicia, creemos en usarlos, creemos que hai que avanzar nunha transición industrial xusta, ecolóxica, xusta e, por suposto, digital. E iso é o que imos facer con fondos e iso é o que pregoa, pelesa o goberno de España tamén para Galicia. Juan Díaz Villoslada, Sumar Galicia, adiante. Sí, señor Casares, sí que é certo que cando se fala de Altri, ás veces hai que estar no territorio. Eu boteille de menos onte en Palas de Rei, teño que dicilo porque sei que vostede é cercano da zona e temos que utilizar o máximo rigor, por suposto, pero a veces antes do rigor está o compromiso con un modelo. E o modelo que está presentando Altri para a comarca do Ulloa, cos preocupacións que ten tamén toda a Ría de Arousa, non é o que nos imos, por suposto, apoiar. Cando falamos de fondo, falamos casi, permitiríamos o uso de dicir, de dous modelos de Europa. Temos esa Europa que no ano 2008, co crack financiero, coa chamada gran recesión, que prácticamente tivo consecuencias hasta 2016, tremendas consecuencias, tomou unha decisión, que foi aplicar un axuste fiscal duro, a doctrina da Troika e o recorte absoluto de todos os servicios públicos e, polo tanto, dun sistema de desmantelamento do estado de benestar do modelo social europeo tremendamente desigualitario. De aí non me extraña que, con incremento das tasas de desigualdade, a desafección política, a desafección coas clases políticas, a desafección coas institucións europeas, sea crecente. Hai outro modelo de Europa. Despois da pandemia, se lle xuntamos a agresión rusa a Ucrania e a crise enerxética, Europa toma unha decisión de estímulo fiscal. Europa toma a decisión de emitir débeda pública europea para ser capaces de contar con fondos que estimulen a economía e, polo tanto, as capacidades da nosa sociedade. Por certo, falando destes fondos, a aplicación do SURE foi o que permitiu que 200.000 persoas en Galicia recibiran prestacións durante os ERTES. Que sería do tecido laboral do conxunto de empregados e de empregadas en Galicia se os fondos europeos en aquel momento non botaran esta man. Pero por eso digo que falamos de dous modelos de Europa. Por eso tamén quero facer a pregunta ao Partido Socialista cando está apoiando as novas reglas fiscais, si realmente está pivotando a unha volta a esa Europa do corsé fiscal, cando ademais se está demostrando como os países do sur, como os denostados PIGs en aquel momento polos halcones, Portugal, Italia, España ou Grecia, estamos crecendo en PIB, en termos PIB, que non debería ser o único indicador económico, por certo, moi por riba de algúns dos países do norte que teñen a locomotora parada. Por iso digo que non falamos de simplemente a aplicación ou grado de execución dos fondos, sino de un modelo de Europa. E por iso, nos, desde Sumar, facemos unha aposta clara por seguir traballando a fondo con un modelo de gran impulso económico e de gran impulso social para que as clases traballadoras, para que todos os empregados, para que todos os mozos e todas as mozas, os investigadores, teñan capacidades de seguir crecendo en Europa e, polo tanto, tamén en Galicia. E pecha este turno deste terceiro bloque temático, financiamento europeo, Ana Miranda, de Agora Repúblicas, Bloque Nacionalista Galego. O BNG defende que os fondos de cohesión sexan, por exemplo, para sanear as rías. Non hai que ir máis que a Pollo, a Carril, a Muros ou a Noia para ver como están as nosas mariscadoras. Vostedes viven nunha realidade paralela, o Partido Popular vive nunha realidade paralela. Deronlles un pago e non a todas de 550 euros para todo un ano. É unha verdadeira vergoña. E deberían usarse esos fondos europeos para instalar infraestructuras, servizos públicos, para crear emprego que permitan o transporte e as conexións digitais. Onte, por exemplo, na comarca de Arzúa-Ulloa, non había internet. Non había internet e resulta
que queren instalar unha macrocelulosa do século pasado e este é un exemplo das prioridades que teñen os gobernos, a verdade. E no caso dos fondos Next Generation da Unión Europea, o que non poden servir é para destruir o noso territorio, como o caso dunha empresa como Altri. O despoboamento do rural ten que combaterse con servizos públicos, con servizos que melloren a calidade de vida da xente, nas nosas aldeas, nos nosos bairros, a calidade de vida e non a degradala. É simplemente de sentido común. Para combater este problema hai cartos. O que non pode ser é que se deixen sen gastar 600 millóns de euros. E eu quero dicirlle ao eurodeputado do Partido Popular que no caso do FEADER a Xunta está na lista negra con Bulgaria, con Lituania, de peor rendemento na execución de fondos. Peor rendemento, porque eu cando vou visito moito a terra, porque estou moito aquí no meu país, na miña terra, que é a que represento en Bruselas como eurodeputada galega do Bloque, e resulta que me din que non chegan ningún financiamento. A xente está moi mal, os gandeiros e as gandeiras, e o que temos que facer nós é apoialos, como fixen eu sempre tamén en Bruselas. E quero tamén decir un tema que me preocupa moito, que é o da emigración da mocidade. Esas necesidades trasladellas a comisaria de Política Regional, de Política de Cohesión, a señora Elisa Ferreira. E, lamentablemente, se o Bloque non está en Bruselas, esas necesidades non se trasladan e por iso a importancia de ter unha voz galega no Parlamento Europeo. Seguimos avanzando neste debate cuarto e último bloque temático que fai referencia aos grandes retos que temos por diante en toda Europa, nun momento no que se acumulan conflictos bélicos ás portas da propia Unión. O título deste cuarto bloque é a defensa común e os retos que plantexan as novas tecnoloxías e tamén a inteligencia artificial. Abre este bloque Javier Nart, de Ciudadanos. Adiante. La invasión de Ucrania ha significado una llamada de atención porque significa no solamente la agresión a un país, sino la destrucción del orden internacional como lo considerábamos. Rusia había firmado el Pacto de Helsinki, que significa el respeto a las fronteras tal y como son, tras la Segunda Guerra Mundial y tras la implosión de la Unión Soviética, firmó en el Pacto de Budapest que la retirada de los misiles atómicos que tenía Ucrania, también los tenía Bielorrusia y Kazajstán, pasaban a Rusia, y Rusia, junto con Estados Unidos, Francia y Gran Bretaña, se comprometían a defender la integridad territorial. Esto ha reventado y en consecuencia nos encontramos con que países con capacidad nuclear pueden imponer una situación sobre el terreno frente a la cual la respuesta es absolutamente limitada. Y esto da consecuencia a una decisión de la Unión Europea que consiste en una respuesta estratégica. La respuesta estratégica no es simplemente militar, que también lo es. Aquí hay algunos partidos que piensan que la paz se defiende con la paz, y a mí me parece que eso es muy bonito, pero cuando tienes a alguien que entra en tu casa disparando, o te defiendes, o el que va a tener la mano alta va a ser él. Por lo tanto, la vieja acepción, que es: si quieres la paz, prepárate, y prepárate para poderte defender, y esto significan necesarias inversiones. Otra cosa es que en Europa lo que tenemos no es más gasto, sino mal gasto, porque en el tema de la defensa militar hay un microclima donde cada cual hace su pequeña presentación de programas bélicos y no integrados ni estructurados. Por lo tanto, lo primero es una defensa que tenga una integración efectiva, lo cual significa bajar también los costos. Y esto también es la necesaria reindustrialización y el fin del paradigma de la externalización y de la globalización. Y también quería decir algo que quizás no sea políticamente muy correcto, pero es la verdad. Miren, aquí yo lo que estoy viendo es una sobreactuación donde este debate se va a convertir, o se quiere convertir, en Partido Socialista, Partido Popular. Esto no va de Núñez Feijóo ni de Pedro Sánchez, esto va de Europa. Y además les diré, porque a mí me produce una cierta hilaridad, que la realidad es que en Europa esta especie de contradicción pública y tensión no existe. Porque lo que hacemos en Europa es que los partidos esenciales que creemos en la profundización de la Europa política y no solamente económica, política y social,
tenemos acuerdos continuamente, el Grupo Socialista y Demócrata, el Grupo Popular y el Grupo Liberal, en el que estamos los ciudadanos. Y estos somos los que tenemos la tripleta fundamental para ir avanzando con nuestras discusiones y nuestras contradicciones, pero en un concepto común. Por lo tanto, yo cuando aquí veo que el problema es quién es más guapo, si el Partido Socialista o el Partido Popular, y resulta que quieren plantearlo como si en Europa fuera el mismo lamentable espectáculo que se está dando en España con esta tensión dramática, ridícula, esto no es verdad. En España, en Europa, el acuerdo es entre el Grupo Popular, el Grupo Socialista y Demócrata y el Grupo Liberal. Y funciona. Y lo demás son cuentos. Quedou claro o seu argumento. Bloque Nacionalista Galego, Ana Miranda, adiante. Bueno, a verdade é que os temas que se inclúen neste parte do debate non son os que máis lle preocupan as galegas e os galegos, que son os que nós no Bloque defendemos en Europa, xunto con unha visión de todas as causas xustas da humanidade, non? E non o digo eu, dino as enquisas do Eurobarómetro, no que os principais problemas sociais dos europeos e tamén das galegas e dos galegos son o traballo, a pobreza e a vivenda. Lamentablemente, esta Unión Europea é antisocial e inhumana, e o que non se pode é desviar os fondos para gasto militar mentras se reducen investimentos en saúde, en sanidade e, por suposto, en escolas. E hai que decilo, hai 600.000 persoas en situación de risco e de pobreza social, sobre todo debido aos problemas da vivenda. A maior evidencia desta dramática situación é o SMS que recibiron moitos mozos e mozas galegas denegando a axuda para aluguer que solicitaron por falta de fondos. Isto fixo o Partido Popular. O BNG sempre apostou por unha Europa feminista e sempre apostou por unha Europa dos povos, unha Europa dos povos, e dende logo non esta Unión Europea neoliberal que promulga políticas de austeridade, no? Que ao final a quen penan é a clase traballadora deste país. Unha voz pola paz, unha voz que aposte polos dereitos humanos e non polos lobbies, eses lobbies económicos, dos que algúns saben moito aquí nesta mesa. Nós non queremos unha Europa deshumanizada que paga por exportar a persoas refuxiadas. E, por suposto, apostamos por unha Europa que non este sumisa a Estados Unidos nin a OTAN. E quero decir, ademais, que sobre o tema de Palestina é unha vergoña. É unha vergoña que hai aquí xente que vai da man de Netanyahu e non en denunciar este xenocidio do pobo palestino. E eu estou orgullosa do pobo galego que se alzou nas rúas, en todas as rúas e vilas das cidades e vilas galegas, a denunciar este xenocidio. A verdade é que faltan temas importantes, como o avance da extrema dereita, esa extrema dereita que é racista, xenófoba, que é machista, esa extrema dereita que é homófoba. Creo que nesta mesa hoxe é o BNG o que defende esa voz galega e esa voz das causas da humanidade tan necesarias, sobre todo os problemas que lle preocupan as galegas e os galegos, que son os que nós defendemos en Europa, e son precisamente esas necesidades que ten o noso povo. Cando eu visito moito os nosos barrios nas cidades, as nosas vilas, as nosas aldeas, e a xente comenta que necesita outra Europa, unha Europa máis cercana, máis social. Esa é a verdadeira necesidade, que se vexa en que se apoia as cousas de comer, as cousas de vivir e onde vivir, a saúde, a educación pública. Esas son as cousas que lle preocupan a xente, e non teorías, que me perdonen, pero aquí a realidade galega é tamén unha realidade europea. Nós somos un pobo europeo de sempre, e iso non quere decir que a Unión Europea fose beneficiosa porque non tivo en conta os nosos sectores nin ao noso povo. Pero para iso está o BNG. Partido Popular, Francisco Millán Mon, o seu turno. Gracias. Quería dicir un par de cousas antes. Primeiro, estamos a favor dos fondos, xa o dixen antes, os repito outra vez, damos os fondos, a Xunta reparte os fondos. Altri, o Partido Socialista presentou eu a teño, unha proposición no de lei na cual había un apoio absoluto al Altri. Fai un ano, en marzo do 23, señor González Casares. Compromiso ca vivenda.
se algún partido ten compromiso de vivenda é a Xunta de Galicia, é unha das prioridades do presidente. Perdón. Está cumplindo a lei de vivenda. Miren, lexan o discurso do señor Rueda de fai un par de meses. Si esa referencia... Por exemplo, vaya a miña cidade e verá tensionada por culpa da vivenda. Deixen falar, por favor, o candidato. Toda España. Señora Miranda, quedou clara a súa postura. E aquí Rueda fixo unha prioridade deste punto. Vaya Vigo, vaya Coruña. Están claras as discrepancias, deixen falar a quen ten turno de palabra. O que noto é que vostede fala de todas as causas xustas do mundo, a palabra Ucraína non a pronunciou. E vostede, cando se vota as resolucións condenando a Rusia, vostede non participa. Eso sí. Mire, non me maree. No, xa non mareo. Repito, fresco a memoria. Como tamén o feito que o comisario de pesca, o señor Sinkevichus, era de ideoloxía dos verdes. Pero son da Alianza Libre Europea, da Alianza Libre Europea, que forma grupo parlamentario con os verdes. Bueno, por favor. Pero, por tanto, non minta, mire. Sabe que lle digo? Lembra na Comisión de Pesca? O palangre, defendino eu. Así que non me veña con contos. Ucraína, por favor. Bueno, tranquilidade. No, tranquilidade toda. Pero vostede fala de unhas cousas realmente increíbles. Non falar de Ucraína falando da situación da defensa europea. Nós necesitamos máis defensa europea. Necesitamos máis defensa europea, necesitamos máis investimentos, fortalecer a nosa industria de defensa, as nosas capacidades militares. Non sabemos siquiera quen estará na Casa Blanca en novembro. Outro reto, como xa dixo, os avances tecnolóxicos. Temos que profundizar nos avances tecnolóxicos, o chamada Compass Digital, inteligencia artificial, porque eu intento disciplinarme e seguir os temas do bloque. A inteligencia artificial, Galicia quere ser unha rexión de referencia. Eu estuve hai un par de meses con o director da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, que foi falar con Axel Fox, que era o ponente galego, o ponente alemán para a lei de inteligencia artificial. Por tanto, nós queremos unha Galicia, unha Europa preocupada da defensa, porque esta é unha novedade despois da agresión rusa, e temos tamén o Mediterráneo en unha situación moi complicada, como a cuestión de Israel e de Palestina, o tema do Sahel, pero tamén queremos unha Galicia avanzada nas novas tecnoloxías e inteligencia artificial, ben regulada. Por iso somos o continente, a Unión Europea, que fixo a primeira regulación. Os chinos invierten, os americanos innovan. Nós temos que innovar, invertir, pero xa fixemos a regulación. Moitas gracias. Juan Díaz Villoslada, Sumar Galicia, adiante. Sí, bueno, casi por como réplica, é dicir, non é admisible en todo punto o que acaba de comentar o representante do Partido Popular, do compromiso do Partido Popular coa vivenda pública. Falamos de vivenda pública, falamos da necesidade urxente en toda Europa, en Galicia, en España, en toda Europa, de que a xente moza, a xente nova, teña posibilidades de acceder a unha vivenda para emanciparse. E máis, nós queremos levar a posibilidade de que a vivenda sexa unha política europea, de que incluso a vivenda poda ser un dereito fundamental en Europa. Pero non me pode decir en Galicia que as políticas do Partido Popular traballan pola vivenda pública. Eu fui un concelleiro, señor Millamón, de vivenda na Coruña. Eu sei ben a promoción de vivenda que levou adiante o Partido Popular en Galicia, en concreto na Coruña tamén. É dicir, non se pode aceptar esa declaración en prol da vivenda cando están incumplindo sistemáticamente a lei estatal de vivenda, que, por certo, o Tribunal de Constitucional acaba de confirmar na súa validez. No noso programa levamos unha proposta sobre eso. Creo que estou no uso a palabra. Deixe falar ao candidato Villoslada. O noso programa para os jóvenes. Perdón, que sigo no uso a palabra. Adiante, señor Villoslada. Sí que é certo que se formulan unha serie de retos para Europa como defensa e inteligencia artificial. Bueno, de eso podemos falar, pero eu creo que hai outros retos moito máis relevantes. Por exemplo, o tema da vivenda que acabamos de mencionar. Pero é que temos un reto de unha absoluta necesaria maior democratización do que a gobernanza europea. Poderíamos falar moito tamén desta cuestión, sobre todo cos vostedes os 4 que xa están ocupando escanos no Europarlamento, non? Pero é que necesitamos falar de mocidade, necesitamos falar de lingua galega nas institucións europeas, necesitamos falar da cultura e das industrias culturais en Europa, necesitamos falar do aborto, e da saúde reproductiva das mulleres, elevar o rango de protección nos tratados. Bueno, pero nos creo que é un dos temas importantes a tratar na senda europea que non se mencionan neste bloque. Falamos de acción exterior. Temos
a cruel situación de xenocidio sobre o povo palestino, a cruel invasión de Rusia sobre Ucrania, certo, porque hai que mollarse con todos os imperialismos que están impedindo aos povos seguir adiante. Por certo, que nos tamén nos gustaría falar de que pasou co Sáhara, coa reivindicación do Sáhara, que de repente pasou a un caixón. Aí necesitamos explicacións e necesitamos ver se as posicións son as establecidas únicamente desde outro lado do Atlántico ou é unha posición realmente de compromiso de España coa situación do Sáhara. E hai un tema que a mí me parece desde o punto de vista humanitario esencial. Acaban de suscribir esa gran coalición perfectamente descrita polo señor Nart entre socialistas e demócratas, populares, liberais, o Pacto de Migración e Asilo. Ese pacto é un pacto de fortaleza europea, non é un pacto que respete o dereito humanitario. Saben cantas persoas, cantos cadáveres estiveron nas fronteiras da Unión Europea no decenio 14-24? 30.439 persoas morreron intentando entrar. Cantas persoas nas fronteiras españolas? 6.618 no ano 23. Europa é algo máis que mero atlantismo. Europa é algo máis que un proxecto para dentro. Europa é un proxecto multilateral e debe ter unha visión, sí, e o digo con toda utopía, señor Nart, altamente pacifista. E pecha este cuarto bloque, Nicolás González, Partido Socialista. Primeiro, por alusións, señor Viloslada falaba de defensa do territorio, do medio ambiente de Galicia. Ninguén o fixo tanto como eu no Parlamento Europeo, denunciando, por exemplo, que a Rede Natura Galicia incumple a Directiva de Hábitats na xestión en canto a superficie de protección. Fíxeno eu, non o fixeron vostedes. Non o Estado español, e iso foi a raíz dunha pregunta miña. E a Xunta de Galicia foi respondida pola Comisión Europea que estaba incumplindo a Xunta de Galicia. Por lo tanto, eu fixen eso. Ademais, eu fui o único eurodiputado galego que apoiou a Lei de Restauración da Natureza, que vai permitir a regeneración das rías. Non entendo como outros grupos non apoiaron ou votaron en contra. En todo caso, eso non é certo. Temos aquí as listas de voto. Señor Millamón, lonxe de reforzar os cordóns sanitarios fronte á ultradereita, agora mesmo queredes levantarvos e abrazarvos a ela. En España, indo da manciña de Vox, sendo os pagafantas dos fachas. E en Europa, incluso formando gobernos ou tratando de seducir a señora Meloni, que permite marchas de neofascistas polo centro de Roma. E eu creo que estádevos convertendo na chave que abre a porta ao goberno ultra da Unión Europea. E nós somos o muro de contención. Os socialistas europeos e singularmente os socialistas españois que supemos como parar a ultradereita no noso país. Por lo tanto, nós creemos nesa Europa de alianzas, de negociacións, de avances, un espacio democrático de paz e prosperidade. Non podo aceptar a señora Miranda que a UE é inhumana. Entendo que temos os nosos problemas, pero non é inhumana cando é o maior espazo de paz e liberdade e prosperidade. Pero dicir que a UE é inhumana, eu entendo, señora Miranda, eu entendo, claro que entendo, e solidarízome con eses problemas, pero desde logo hai outros lugares máis inhumanos no mundo, concretamente Rusia, que agrede a Ucrania e non todo o mundo o condea. E eu poño de exemplo o goberno de España que vai recoñecer o Estado palestino mañán. E non se recoñece simplemente porque sea un momento de guerra, é porque polo dereito humanitario, polo dereito internacional, que hai unha resolución de Nacións Unidas onde debemos camiñar a solución de dous estados. E non tampouco por ir en contra de Israel, aínda que tiña dereito a atacar a Hamás, non tiña dereito a matar e facer prácticamente un xenocidio coa xente de Gaza, matando máis de 15.000 nenos. Por eso nos alzamos a nosa voz, a voz dos socialistas pola paz, tanto en Ucrania como en Palestina, como fixe un socialista español que é alto representante da Unión Europea, o señor Borrell, que ten alzado a súa voz pola xustiza. É certo, non podemos ser insenuos nestas novas amenazas que temos. Entre elas, a desinformación coas novas tecnoloxías. A política do fango e da desinformación que tamén ten utilizado a dereita e a ultradereita en España e tamén en Galicia ten que ser regulada. Temos que avanzar tamén cara que esas tecnoloxías
teñan un espazo de normalización. Vaya rematando, Nos por favor. fixémolo, tamén no Parlamento Europeo. Esa lei de inteligencia artificial que vostede fala, señor Millamón, foi liderada por socialistas dun xeito ético e social. E aquí en Galicia temos investido para que Galicia reciba a Axencia Española de Supervisión de Inteligencia Artificial na Coruña ou investindo na cidade de Astic. Polo tanto, nós somos os garantes da paz, da democracia e tamén os seremos da seguridade en Europa. Rematados estos 4 bloques temáticos, recórdolles que a orde deste debate está recollida no plan de cobertura da CRTVG. Os turnos son libres, pero ordenados. Segundo, se recolle tamén nese plan de cobertura, imos rematar cun minuto final, unha especie de minuto de ouro, no que van poder intervir libremente. Os turnos dos candidatos facémolos de menor a maior porcentaxe de votos nas últimas eleccións europeas. Primeiro turno para Javier Nart, de Ciudadanos. Adiante, un minuto. Bueno, hay cosas que a mí me maravillan y es cuando uno se presenta como si fuera el garante del bienestar y la paz y la gloria universal. Cuando habla de muro de contención respecto a la desinformación, te recuerdo algo francamente doloroso. Cuando se aprobó una resolución en el Parlamento Europeo en el mes de febrero de este año sobre la desinformación y la intervención de Rusia en diferentes procesos electorales, el Partido Socialista estuvo de acuerdo de condenar a Rusia por la intervención en Estonia, en Alemania, en Francia, en Italia. Pero cuando llegó a España y se había un párrafo que es el párrafo número 11, donde se condenaba la intromisión de Puigdemont en los procesos electorales, perdón, de Rusia con Puigdemont en los procesos electorales, España, perdón, el PSOE, el garante, el muro de contención, votó en contra, porque estaba en ese momento el Partido Socialista necesitado de 7 miserables votos. No le hablo ya de la estafa que significa, perdón, concluyo, la estafa que significa decir no a la amnistía antes de las elecciones y después por 7 votos decir que sí. Pero en cualquier caso, miren, la realidad, y les digo, es en Europa se trabaja y se trabaja muy bien con los socialistas, con los populares y con los liberales. El decir que Ciudadanos es trascendental en el futuro de Europa es absolutamente ridículo, pero somos fundamentales en el grupo liberal que hace con los socialistas y los populares el eje fundamental de impulso de la profundización de una Europa unitaria más allá de la economía, en los derechos sociales, en la paz y en la seguridad. Y nosotros, cuando entramos, y concluyo ya, teníamos a Convergencia Democrática dentro. Los expulsamos del grupo por corruptos y no queremos que entre el señor Puigdemont en el supuesto de que cualquier situación significara la no presencia de Ciudadanos. Nosotros somos claros y tranquilos en ese punto. Ciudadanos es esencial en el grupo liberal y el grupo liberal es esencial en los dos socialistas y populares para impulsar Europa. Minuto final, Juan Díaz Villoslada, Sumar Galicia. Ben, o 9 de xuño imos votar por unha Europa que toma decisións moi cercanas. Decisións sobre o noso sector pesqueiro, decisións sobre as nosas explotacións agrarias, gandeiras, decisións sobre o futuro das nosas universitarias, sobre o futuro das nosas investigadoras, sobre o futuro e o presente das nosas conexións ferroviarias coas principais capitais europeas, decisións sobre os nosos dereitos digitais, decisións sobre cal debe ser o modelo de reindustrialización de Galicia. O que pasa é que Europa, despois da pandemia, despois da invasión e da agresión rusa a Ucraína, despois da crise enerxética e diante do actual xenocidio de Israel contra o pobo palestino, está nunha encrucillada. Como acabamos de ver, ou ben Europa pode estar volvendo a eses tempos escuros, ou ben apostamos por unha Europa máis social e máis xusta, por unha Europa integradora, por esa Europa que defende e que reforza os servizos públicos, o estado de benestar, en definitiva, o modelo social europeo. Pola nosa xente moza, polas persoas maiores, por todas as mulleres. Sumar é o espacio de confluencia de todas as persoas realmente progresistas. É o espacio que é capaz de cambiar o rumbo para unha Europa máis social. E por eso sí que pedimos o voto para Sumar por unha Europa e por un futuro máis xusto. Moitísimas grazas. Agora Repúblicas BNG, na Miranda, adiante.
Durante este debate asistimos a dúas formas moi diferentes de pensar Galiza en Europa. Mentras uns se pelexan pola Moncloa e polas liortas madrileñas, nós, no BNG, pensamos na realidade galega. Unha realidade galega dos sectores productivos que queren producir e non lles deixan. Unha realidade galega dun problema demográfico que ninguén soluciona. Unha realidade galega de declive industrial e falta de traballo, no que queren expoliar os nosos recursos e os beneficios do vento. E, sobre todo, o que é necesario agora é a voz do BNG, a voz que defende o voto e o pobo galego. Todas esas persoas que onte saíron ás rúas a denunciar o desastre ambiental de Altri saben que é o BNG a que as defende, como fixemos levando a voz directamente das víctimas do accidente de Angrois, a voz dos traballadores e traballadoras da pesca e do metal, como fixemos levando os afectados polas preferentes. É a voz galega en Europa. Logramos que esas voces se escoitaran, porque o silencio é a peor mentira. E o BNG defende todas as cuestións para que Galiza non sexa silenciada. O 9 de xuño vota BNG para que Galiza teña voz propia en Europa, a voz do pobo galego. Minuto final para Francisco Millán Mon, candidato do Partido Popular. Adiante. Ben, queridas galegas e galegos, o PP é o único partido capaz de facer máis Galicia en Europa. Nos imos a Bruselas a traballar en favor de que os intereses galegos podan convertirse en intereses europeos tamén. Nos non compartimos papeletas con Esquerra e Bildu. Nos non colaboramos ni facemos alianzas con independentistas. O PP é o partido moderado, centrado. O primeiro partido do Parlamento Europeo, con máis de 180 escanos, que estará a disposición de Galicia para defender as iniciativas galegas e dos galegos. A nosa resposta ao 9 de xuño servirá tamén para manifestar a noso rexeitamento das políticas e decisións do desgoberno de Sánchez e da situación en España, inflación, carestía da vivenda, desempleo juvenil. Por todo isto, eu pídovos que vostedes voten o PP o 9 de xuño. O Partido Popular é a vosa resposta para facer máis Galicia en Europa. O voso voto é imprescindible. Moitas gracias. Partido Socialista, Nicolás González, minuto final. Hai quen pensa que o que se decide en Europa non lle afecta. Non é certo. Gracias a Europa tivemos acceso a vacinas COVID en igualdade de condicións e os fondos de recuperación están chegando a Galicia a pesares de ter o Partido Popular en contra. Están a traer futuro. Cando a dereita toma decisións, as crises veñen con recurtes e sufrimento. Cando a esquerda toma o mando, cando os socialistas estamos ao mando das crises, saese con máis investimento e máis emprego. O 9 de xuño decidimos entre avance ou retroceso, entre futuro ou pasado, entre dereitos ou dereitas. Son de Lalín, profundamente galego, español e amo Europa. Por iso non quero, nin para a miña familia, nin para a túa, a ameaza que representa a extrema dereita. Esa ameaza que vai sobre todo contra as mulleres ou contra quen ama do xeito que queira amar. Os socialistas sabemos paralos. Fixémolo e farémolo. Co teu voto ao Partido Socialista teremos máis Europa e faremos máis Galicia. Co teu voto ao Partido Socialista, Europa terá voz, pero ademais terá influencia. Vota ao Partido Socialista, que é o que de verdad quere Europa. Máis Europa. Pois ata aquí este debate, grazas aos candidatos por ter participado nel e tamén a audiencia por acompañarnos nos medios públicos de Galicia. Este debate vai estar disponible durante toda a campaña electoral nas plataformas digitais G24.gal e agalega.gal. Moitas grazas.